persoa que está por primeira vez nesta sala, Agustín Magán. O noso proxecto foi, facer unhas parcelas circulares, un xardín circular, disimulando ao Senegal, o que fan alá no Senegal. Traballamos en equipo, aprendimos como son os xardíns ali en Senegal e aprendimos a resolver os problemas entre todos. E desde o noso ámbito, desde a xardinería, pensamos un pouco en divulgar como era a agricultura nestes países e como era a situación económica e social que facía que moitos deles terminaran aquí. Fixemos un reloxo que, por exemplo, dicía as horas do que se facía, as actividades que se facían a cada hora. Por exemplo, son as 10, chegada a Espacio. Pois costounos, pero ao final, cando o conseguimos, foi moi bonito, a verdade. É un proxecto que estamos man a man para levar, para axudar no que poidamos a solventar un pouquiño problemas rutinarios que teñen todos os días. Creo que o bonito deste proxecto foi o intercambio de cartas e ver unha realidade que estamos vivindo no día a día, que nas nosas aulas cada vez chegan máis nenos de fora e que os temos que acoller, recollendo todo o que nos van dando, que non é pouco. O que conseguimos é que ampliamos a mirada, que é o importante, que a sociedade está cambiando e nós temos que cambiar. Convencernos de que un solo é moi difícil que faga moitas cousas, e eu creo que eso tamén o aprendemos.